tardes a todos, gracias por acudir a esta sesión extraordinaria do pleno convocada para o día de hoxe, 14 de xuño de 2023. O único punto da orde do día é o seguinte: a aprobación da acta da sesión do pleno do Concello de Vigo de Galo 30 de maio de 2023. Acta 2023-05. E a palabra por favor de veciños. Ben, nós neste único punto do último pleno desta legislatura imos votar favorablemente a acta e simplemente quixera dicir dúas cousas. Rogouse preguntas da acta previa e insistir se nos pode remitir a redacción de ingresos, pagos e nóminas. Despois, a modo para finalizar a legislatura, en nome de todo o grupo, en nome do meu nome propio, darles as gracias a todos e a todas, especialmente a Carmen e Xavi, que sempre estiveron aí, sempre estiveron tanto con Ángela comigo mesmo, dos cales aprendemos moito tanto Ángela como a ela. E a todos vos, José Manuel Iglesias, Carnaval, Suso San Juan, Ana, Marta e Alejandro por facer que os plenos sexan sensatos e se puede chegar a acordos en temas básicos. Pois, pola nosa parte, tamén vamos a votar a favor da aprobación da acta do último pleno. Secundamos, facémonos partícipes das palabras que dixo Iván. Foron 4 anos difíciles, duros, con unha pandemia de por medio. Pola nosa parte, queremos agradecerlle ao grupo de veciños a súa boa disposición e a súa boa maneira de traballar neste pleno, de colaborar con este equipo de goberno. Lógicamente, hai diferencias como así ten que ser, pero creo que foron 4 anos productivos para o Boqueixón, a pesar de todas as dificultades polas que pasamos. Con respecto aos concelleiros que xa non van a estar na próxima legislatura, desear todo tipo de sortes no seu futuro, agradecerles enormemente o traballo e a dedicación ao Concello ainda que non me corresponde a min, pois o Concello sigue aberto para eles, por suposto. Moitas gracias. Como alcalde, quero agradecer a todos, a vos, como comprendión, por saber que foron os 6 anos e medio que eu estuve liderando nos 4 últimos dos meses anteriores. Creo que comigo o Parlamento vos foi exemplar, é un regreso de verdad. Creo que como alcalde poder estar dirigir un pleno, así que non haxa ningún tipo de problema, pero todos sacamos o que temos, o que podemos decir, o que podemos decir sin ningún tipo de problema que podemos discutir, por cada un ten a súa visión da maioría das cousas, claro, todos podemos chegar a acordos, podemos escoltarnos, sobre todo escoltarnos, que é moi importante escoltarnos. Agradecemos a vosa colaboración nestes 6 anos e medio. Eu seguirei na corporación, pero non nesta posta, evidentemente. Moita gracias a vos tres por a vos 4 por a vosso comportamento. Aquí os compañeros que deixan de ser concelleiros, foi un placer compartir con eles, con algúns son 8 anos de corporación, con outros son 4, pero foi un placer estar con vos, un agradecer por verdad que o vosso apoio que sin vos non sería posible ser alcalde deste Concello de Boqueixón. Ramiro, a ti, da parte que se pode, gracias tamén por axudarme o tempo que non aquí comigo, a tratar de gestionar, de fazer as cousas da forma máis legal, da maneira máis idónea para todos, pero máis idónea para poder fazer máis cousas con uns recursos. Realmente me agradecer a todos. Eso, todo o Concello, nosotros a votación a desta acta. Votos a favor desta aprobación da acta. Nada, eu simplemente por alusións
Nada, simplemente por alusión, que ha sido un honor y un privilegio traballar con esta corporación. Nada me fai pensar que non paso o mesmo que a seguinte. Simplemente quero trasladarles a los que se van e a los que se quedan, que se van y se quedan con la cabeza bien alta, y que saiban que ha sido a corporación que ha tenido que lidiar con una situación dificilísima. Hace 3 años, 40 millones de personas estaban na casa e a única administración que estaba cerca eran os concellos. E o Concello de Boqueixón estivo ali e vostedes estiveron aí. Eso transmítanlo ás súas familias, aos seus netos, aos seus sobrinhos, a todo o mundo, porque hai que estar aí. E nada, por a miña parte, só me facilitaron o traballo. O sea que quero que quede constancia deste agradecemento. Moitas gracias. Suso, como exalcalde que acabando nesa corporación, queres decir unhas palabras aquí, coño un pouco. Venga, chuza. Eu falo peito. Bueno, estamos buscando dar as gracias a todos. Moitos anos que ao pé do cañón tirando de unha corporación doutra e pasaron por aí moitos concejales. A verdade que estou encantado de todos. Non é menos esta corporación. Igual outra oposición, o espectáculo igualmente. Pero bueno, eu agora teño que outras cousas que facer que non fue máis que a política máis que a historia. Seguiré estando aí apoiando a todo o mundo, non que faga falta e tirar adiante. Seguir traballando todo o que os queda. Vale, gracias. Gracias a Suso. Ben, sumo entonces as palabras dos ex, eu tamén quixera agradecervos a todos ao personal do Concello, con quen se cadra nestes últimos 20 anos non fun moi delicado en moitas ocasións. Si alguén se sintou ofendido pois polo que puiden decir aquí, díxono desde a coherencia, desde o sentimento do momento, pero non me costa tampouco nada pedir perdón. Quixera agradecer pois aos 3 secretarios que fueron na corporación, a Dalmiro, con quen espero discutir en que sea por WhatsApp, a anterior secretaria Eve, sobre todo que non está entre nós, a Elena, o meu recoñecemento especial, porque foron moitos anos que compartí con eles. A todos os concelleiros do PP, pois agradecervos tamén, pois dentro das discrepancias, pois agradecervos o vosso benestar, o sea, o de saber estar na corporación, e si quixera nomear pois os concelleiros que fixemos oposición nestes últimos 20 anos, a Juan Diaño, a Germán Diz, con quen teño un grande recordo deles, e sobre todo as dúas persoas que iniciaron este proxecto de vecinos, a Maricarmen Soutullo e a Prefeto da Cala, que foron do mellor que me pasou na vida de concelleiro, sobre todo Maricarmen, que eu teño un gran aprecio, tanto persoal como político. A Iván e a Ángela, que se sumaron tamén a este proxecto, que van a quedar, a oposición vai a quedar moi ben formada por eles os dous e xunto con Marta van a facer un gran traballo de oposición, e eu creo que nos vindeiros anos que poden chegar a gobernar, eu auguro a Iván que vai a ser alcalde de Boqueixón a moi corto plazo, porque o merece el e porque o merece o noso concello. E por último, pois agradecerlle ao alcalde de Boqueixón que coa súa actitude me permiteu-nos ter esta actitude tamén a hora de facer unha oposición. Creo, e tamén yo dixen a él, que ten unha gran eiva que non dou cortado, pois a cadra con outra persona que quixo dirixilo, pero pois sí que ten unha gran virtude, que foi o único alcalde co que debatín, que penso que escoitou. Creo que os alcaldes anteriores que lle costaba moitísimo escoitar, e este alcalde é un alcalde que escoita, e iso facilita sempre moitísimo as cousas. Moitas gracias a todos, quedo a vosa disposición pois, porque deseamos. Vale.
agradecerles sobre todo a todos, pero a los compañeros, a Paula, que estuvo muchos años que van aquí pelechando y luchando, a Xavi, a Iván, a Ángela, aos concelleiros da oposición, a Sandro, que compartimos moitas lecturas, Marta, que é a Ana, que casi que nos vivimos máis aquí por a aldea, e os máis tamén, de que cada relación con vosotros, pero moi mesmo. O alcalde, que como dixo Xavi, se pudo discutir con eles, se pudo dialogar, sempre que enseñou o Concello que tiña que facer a cousa ou explicarle calquera cousa ou un veciño tiña calquera problema ou acompañarnos, sempre nos atendeu. O ambiente que houve, que se escoitou a oposición, ainda que, bueno, eso sí que tamén quero decir alguna vez, se podía contar máis con ela, se podía alguna sugerencia que se oposición, algunas cousas que se fixeron porque foi oposición, a que estivo aí, as infancias que estivo aí tirando, se pudo ver de alguna forma, decir isto fixose porque a oposición foi a que nos dou a idea, foi a que o primeiro, non nos compartimos e tal, pero bueno, pouco máis, sorte aos que ven, agradecer tamén, como dixo Xavi, os que nos antecederon, a Juan Viaño, a Juan Neira, a Pepe Viaño, a Germán, que tamén estuvo por uns anos, que foron un exemplo para nós, contra a oposición, os concelleiros do PP que estiveron tamén, por suposto, para sacar non me acordo todos os nomes, e nada máis, sorte os que van vir, seguir pensando non por nós, senón por toda a veciñanza. ¿Alguien de los que decía? Bravo, por lo tanto, se dice que fora, está. Porque tens que lle dar o de diante. Aí, abaixo, aí. Pois eu penso que os reglamentos están casi todos listos. Eu sinto casi o mesmo calor. Pero eu quero destacar a grande riqueza que levo me fixen aquí neste concello nas que sois 8 anos. Eu penso que é a riqueza máis grande que pode ter unha persona, que é o respeto e a amizade que me levo aquí de moita xente. Aprendín moitísimo aquí, aprendín a ver un pouco máis allá de un palo na nariz, que me debe sentir, cando miras de cerca as cousas, parece que tal, pero temos outra perspectiva, pois sorprende a falar de xente, e eu levo de aquí un recordo de todo, a maior riqueza que se pode sacar, o respeto e a amizade. Espero que os resultados subindo por unha persona, e desde aquí pois vamos a fazer. Gracias. Entonces, levantamos a sesión. Eu, como comarcal, levanto esta sesión.